podemos admitir que unha conselleira, un secretario general do mar, un ministro do mar ou un director xeral nos digan aos galegos que vamos cobrar menos que os andaluces estando afectados, uns por Mauritania e outros por Marruecos. Non é de recibo, non é de recibo que lle digan os tripulantes de tres barcos que non van cobrar as axudas porque a empresa vai desguazar no mes de outubro, non van cobrar agosto, porque non lle dan a gana. E mentras, que salida nos dan? Bueno, a ver se para o año hai ayuda. Non podemos hablar con vosotros porque non tenemos tempo, pero estamos aí celebrando o que? Celebrando que cada vez temos menos flota, celebrando que este último gran acordo que lle quedaba a flota galega desde que entramos na Unión Europea, celebrando o que? Celebrando que van ser os enterradores da flota galega do que queda, celebrando o que? Porque mentras entran os barcos chinos en Mauritania e non hai un problema de stock, mentira, están os barcos chinos a pescando. Que pasa con isto? Que pasa coa conselleira que non di nada? Que pasa co ministerio? Por que o secretario general do mar onte di que as axudas se van cobrar este mes? En donde está eso que se van cobrar? Somos de outra raza? Somos de outro país? Cal é a razón? Será que o mellor hai que pedir soberanía? Como fan outros? O mellor é que resulta que son os que non se pagan. Cal é o problema deso? Lamentablemente, hai algúns que veñen aquí a consumar, a quitar o peito, chámese os altos cargos, e outros veñen aquí a pagar as facturas e a cobrar tarde, mal e arrastra. Isto é o que pasa con estes gobernos.